Sí, claro, porque... Agora vai a cousa diversificando, nós solo tiñamos o que era o día de Reyes. Bueno, a ver, vamos a ir... Sí, Vale. que encanta. Día de xoguete. Xoguetes, sí. Eu tuve isto, o que máis tiñamos era pelotas, ou tuve unha escopeta que había daquela cando era pequena. de verdad? No, de verdad non, que me regalaban por reyes os padriños. Tiña que tiraba corchos. Exactamente. Hai unha bolina. Si, tiñan unha corda atada ao corcho e disparaban. Claro. E aquí, o verdadero bolines mágicos. Pero antes claro, non había tantas, eu solo eso, de xoguetes, a pelota, e así alguna cousa de... Unha trompeta tamén, recordo que me habían regalado. E diñeiro. Diñeiro non solían dar. Sabe, o que me daban por Pascua era unha rosca. Non, rosca non, minto. A mí dábame pan de trigo. Pero grande, ao mellor de 4 ou 5 kilos. Pero non se levaba tanto a rosca como se leva ahora, ou o huevo de Pascua, ou a cousa. Antes non había tantas cousas. Dime. Cando era pequeno existía pesca. A pesca? Sí. A pesca existía E a caza? sempre. E a caza tamén. Caza tamén. Había caza, había pesca, eso xa é unha cousa moi antigua. Tanto a pesca de río, de pescar troitas no río, como a de pescar pescados no mar. Dime. Los dulces, sí, los dulces había, bueno, había algunos pasteles, no tanto como hay ahora, pero había. ¿A ti te gustan? Sí. Bueno, eso es bueno, ¿eh? ¿De todos? ¿Te gustan todos o algunos? No. Bueno, muy bien. A ver, ¿qué más? Había disparos. Había disfraces, bueno, non había o disfraces que hai agora, non había de carnavales. De carnavales. Había algo, pero non tanto como hai agora, pero con disfraces que che facían ao medio teus pais, de taparse a cara, pero nada, non era como agora. En careta non había, facían xa na casa. En Navidad non había nada, non se facía disfraz ningún, ni por eso. En Navidad eu creo que se andaba, ou sobre todo os reyes, andaban os señores do pueblo, da aldea, daban a cantar de noite polas casas, iban de casa en casa cantando e tocando, algún tiñan un instrumento. E regalaban gominolas. Oh. Marinos de cruz. Había gominolas. Este se pensaba Creo que estuvera daquela. O único que conocía foi os caramelos, nada máis. Os caramelos son gominolas. Os gominolas é outra cousa, non é? As gominolas tamén da Non son esas que... Sí, mira, se distinguió un caramelo. Creo que é distinto. Tenía del huerto. Huertos, tiñamos unha huerta, sí, como había frutales, había manzanas, había noces, calabazas, na miña casa non, pero había calacús. Non sabes que son calacús? Non, chamámolle calacús ali. Son esos que están aí na escalera, esos redondos grandes. Calabazas. Bueno, non se chamamos de outra maneira. E había dous tipos, unhas se chamaban calacús e outras chamábanse butefas, que eran máis... que eran de outra... bueno, era o que había. Pero calabaza na miña casa, por exemplo, non se sembraba. Eu que a sembraba en outros sitios, pero aí non. Yo quería estar en escuela. Había colegio. Sería colegio? Sí. Eu empecé ao colegio aos 4 anos. Que antes íbamos 6, pero... Pero eu quería ir. Eu quería ir. E te mandaba moito deber. A ver, Marta. Ahora xa non me acordo, pero algúns creo que sí. Pero moi non o facía. No, pouco. Por non sei que Pero... Bueno, pues, Ángel, si tú te queres facer unha preguntiña, tamén podes, sabes? Sí, bueno, a ver.
Ahora voy a hacer una pregunta para todos. Que é o que máis vos gusta no colegio? Onde estades? Non me entero de nada. A ver, se levantamos a mão podemos Claro, falar porque todos, si si no, non é imposible. Mira, os profesores saben máis como facer o mestre. Como é chamades aquí? Mestres ou profesores? Mestres. Pero está de mal, que Vais contestando matemáticas e gimnasia. Informática y gimnasia. Informática e gimnasia. Ti? Os compañeros e os profes. Moi ben. E tú, que estás en cobrar xa... Informática. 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 Di madre, vai salir esto informática. ¿Sabes por qué dicen informática? Estánme dando a entender que empezan ahora máis. Ahora teñen informática. E como lle gusta, está dicindo, vamos, Vamos, fico xa, sabe? Cando o maestro diga, se me Espera. A ver, Mira, Elena, a ver, ¿qué es lo que más te gusta? la profe, moi ben. A mí. A ver, a ti, sí. Yo comí para trabajar y ir con mis abuelos a botar las cabras. Di madre, tu padre a trabajar. Pero eso non é do colegio. Eu dixeche o que máis me gustaba do colegio. A mí del colegio gustame todo. Moi ben. A ver, Nagore, y Laura, Nagore. Bueno, pues dile. eso é, bueno, Dile que é eso positivo. a ti. Nagore, venga. A ver, agora. Tenías a mano levantada. Ay, yo tengo A ver, levantado. que máis te gusta do colegio, agora? Ay. A profe. Pues mira, tendes boa estimación. Tendes boa estimación. Laura. Laura. A ver, a profe tamén. Qué Bueno, suerte. Qué maravilla. é que o profe debe temos que gustar, porque convivides moitas horas con ela. A veces máis ou mellor que con pai. A ver, Eva. A profe, venga. A ver, Tomás, tú non dices nada, venga. Que te gusta máis? Gimnasia. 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 Uno. A ver, Aquí atrás, ven. Materia de los compañeros. informática e os compañeiros. Moi ben. Mi Tú? todo. Todo, tamén. Ben? Mi todo. La Bueno, sentamos todos. Bueno, todo é, ¿eh? A como, que te gusta máis do colegio? Gimnasio? Venga, ahora. ¿Te gusta la gimnasio? Bueno. Bueno, pues. Bueno, mira, pues ahora de parte de todos, damos que veña, collelo entre todos e dadle un regalo ao abuelo Ángel, veña. Sin romperla, por Si favor. no, espera, sí. Un regalito de todos. beca de tribe. Muy bien, muchas gracias, ¿eh? Hala, Dale un un aplauso. aplauso.